Bueno, pois saben que todos sufrimos esta invasión, así que hoxe acompáñanos a nosa querida Isa Villanueva, que tal, Isa? Moi bons días. Moi bons días a todos. Para explicarnos un pouquiño que podemos facer na casa para desfacernos delas. Sí, pois traemos aquí unha mesa super completa, porque a verdade é que son incordio. E sobre todo, despois se te pican os mosquitos ou algo, a miña nena, por exemplo, é moi reactiva, ponse tremenda. Claro. Entón, eu que sempre vou polo natural, eu indo desos químicos ou dos sprays, empezamos, mirades, o máis común... Que remedios temos? A ver, o máis común é poñer barreiras físicas, non? Antes que aí temos... A mosquiteira, non? A mosquiteira, efectivamente. Aquí trouxemos así un exemplo, pero xa sabedes, hai mosquiteras enrollables, imantadas... Isto é verdad que é práctico, polo na fiestra xa está, non? Efectivamente, xa se che cubre... un pouquiño de visión, non? Sí, bueno, un pouco, sí. A ver, un pouquiño matiza a salud directa tamén, que tamén nos ven ben, non? Xa, claro, xa che evita que che entren así directos. E despois tamén temos as cintas de toda a vida. Ah, bueno, as cintas, efectivamente. Claro, esa é a clásica cinta, esta adhesiva. Que penduramos do teito, non? Claro, vai moi ben tamén, atrapa aí fenomenal as moscas e mosquitos, que pasa? É máis antiestética. Sí, tamén te las e logo que escoitalas aí facendo mentres están morrendo un pouquiño, en fin, pero bueno. Por certo, cando mercas unha cousa destas, cantos metros adoita vir de cinta? Porque outro día, por exemplo, en Narón dicíanos que non nos cunde a cinta. Xa, a ver, que depende, se é unha plaga como esas, verdade? Que non che cunde que porque trae normalmente canto tempo dura que sigan pegando insectos as cintas estas? A ver, pacho de unha semana ou menos. Unha semaniña a tira colocada. Claro, que depende do tempo que, o sea, das moscas que teñas na casa. Se é unha plaga destas, vai che durar un día, dende logo, atrápachas todas. Claro, pero bueno, se é algo normal, unha semaniña. Sí, ao mellor unha semaniña, por eso en moitos sitios tamén ves varias na mesma estancia, porque dis, claro, son necesarias. Vale, entón temos mosquiteras, cintas, e logo estas plantas, e despois trouxemos todas estas plantas. Claro, como barreira física, traemos esas dúas que son as máis comuns e ao alcance de todos. Entón, despois, plantas aromáticas. Traemos unha menta, un romero, unha alfábega, por exemplo, e as carnívoras tamén. Ah, pero estas... Bueno, as carnívoras, vale, pero isto chama a atención que estas... É polo cheiro que desprenden. As plantas aromáticas, sí. Bueno, a máis coñecida é a citronela tamén, non? Xa vos sona. A citronela tamén hai estas pulseras xa para os cativos, os sprays de citronela ou as velas, e estas tamén. O romero, por exemplo, é unha das máis resistentes porque resiste fenomenal esas temperaturas altas, entón estas, co cheiro delas, xa che espantan os mosquitos nesa zona. Ah, pois que interesante. Eu, por exemplo, recomendo as ter en macetas ao lado da casa. Nós na casa, miña nai no patio, según sais da casa, así para o patio que temos, ten unha planta xigante, así con menta, ole todo o patio, e claro, estamos sen esas moscas constantes ou sen eses mosquitos. E despois un par de macetiñas de romero tamén. Que ademais son ben bonitas, e mira... Moi ben, e a alfábega, e despois tamén, se che fan falta para comer, vas ali á hortiña e xa estás no momento. Bueno, e o das carnívoras, é que fascíname isto, isto que como, ai, madre mía, que isto como dos debuxos animados, é dicir, poñen así, as comen, sí. Porque teñen unhas glándulas, se vedes, levan aí unhas glándulas que entón realmente atraen a mosca, e despois queda aí. Sí, mira, eu creo que pode ver a xente, efectivamente, como teñen aí esa boquiña, non? Sí. E aí as van comendo. As van comendo porque levan esas glándulas pegañentas, non? Así como se fose un pouquiño de xel. Esta igual. Vale. Mira, a ver se enfoque. Esta xa trae aquí os mosquitos. Ai, mira, xa un culliu. un mosquito pegado. Sí, xa un culliu. Maravilla. Nestas glándulas atrapan a mosca ou o mosquito e xa o comen. Ah, perfecto. Van moi ben, tamén. Pois mirade na casa, xa sabedes. En calquera herboristería, en calquera tenda destas así de produtos da granxa, dos animais, temos xa este tipo de plantas. E realmente van ben, Bueno, pois tomamos aí nota das plantas e logo remedios caseiros ou que pasamos, sí. O que me gusta, mirade, estes son uns básicos que fago moito e van fenomenal, os pousos do café. Este parece unha tontería, ás veces, pero ti garda o pouso do café, despois, pois eso, desfalo, deixas que seque un pouquiño, porque a tal hora está húmedo, pero seca eso, casco sol, xa, deixalo ali, e despois eu repartimos varios cunquiños tamén polo patio. Entón, nas esquiniñas, ao mellor na entrada da porta, se tes así o alféizar da ventana, pois tamén podes poñer aí un vasiño con uns pousiños do café, e vai fenomenal, por eso mismo, polo cheiro, tamén que solta, entón xa che evita que veñan. Despois temos aquí un remedio casero, mirade, este ímolo facer así, cun dediño de auga. Este é moi sinxelo, eu este poñollo pola noite a nena, na mesita, na cómoda, ali pretiño dela. Un dedo de auga, unha cullerada de azucre e unha cullerada de levadura.
Entón este remedio, mira, remexémolo así nada máis, e poñémolo así, xa che digo, poño ali na mesita. Que pasa? O azucre e a levadura, o mesmo este cheiro doce, entón atrae o mosquito, vai aí e quedache aí. Ah, fantástico. De noite, que ti te pode ter toda a noite, ou pola mañán aos levantarnos, pois retiro yo, lavo, e ao mellor despois, claro, pola noite volvo a poñer outro, limpiño. Entón, isto vai fenomenal. Outro tip que nos guardamos. Sí. Despois, por último, Isa, que temos? Pois mira, un máis decorativo, se queredes, podemos poñer nun vasiño de auga tamén, así como a este. Ves, eu teño estas veliñas que son flotantes, mira como se aguanta. E poñémoslle unha rodaxiña de limón, así. E a esta, por exemplo, unhas folliñas de menta ou de romero. Ves, así. E prendemos a veliña, pois estás nunha velada... Ai, que ben cheiras así nun momento, sí, que maravilla. E ca veliña, prendemos a vela, entón isto, ca calor da vela, vai facer soltar eses aceites da menta. Bueno, además queda chulísimo así estéticamente, ¿no? Verdade, isto podelo poñer na mesa, aí tes unha velada, podes comer fora, porque dis, bueno, que tamén habrá que disfrutar algo deste... Pois queda chulísimo, Isa, este truco encántame, porque ademais ca menta, a veliña e as rodaxiñas de limón... Notas enseguida, verdade? Sí, xa queda aquí o plató que arrecende. Vale, se algo moi rapidiño, danos tempo, Isa, porque creo que teño que ir má publicidade. Pois veña, non o fago, pero explícovolo. Entón, este é un spray para rociar tamén nas esquinas, nas ventas. Un spray caseiro, un matamoscas. Sí. No sofá, xa che digo, fora, na porta, mirade, temos auga destilada ou fervida. Se non a topas destilada, férvea, non pasa nada. Auga. Botámoslle vinagre de mazá. Volvo a dicir, porque por ese punto 12 botamos un pouquiño de vinagre de mazá, hai unhas gotiñas de aceite esencial, este é o de lavanda, que a lavanda tamén vai moi ben, é antiséptica, é para evitar eses mosquitos. Entón eu fixen o meu spray, axito ben e boto por eses espacios. Vale, entón que non me quedou claro, aceite esencial, auga destilada ou fervida, e vinagre de mazá, non máis. Esa está? Sí, auga fervida, vinagre de mazá e unhas gotiñas de aceite de lavanda, para que axude ese aceite esencial a repeler con ese cheiro. E iso mesturámolo e podémolo empregar como un spray. Sí, tal cual, no sofá, nos coxíns, nas cortinas, na entrada da porta, na ventá. Pois maravilla, Isa, encantáronme todos os truquiños de hoxe, especialmente estas plantas carnívoras que ademais, non, é que digoche de verdade, ademais estéticamente, pareceme chulísimas. É moi bonita e vai moi ben. Maravilla recibirte sempre. Grazas, querida Isa.